estamos cun dos últimos tanques, os últimos petroleiros, despois de 2 meses e medio, 76 días xa para pasar mañán, que voltarei para Galicia, para Galicia, con Jana xa encerrados aquí no medio do mar. Pois nada, aquí vai outro barquiño máis cargado xa a cambio. Je m'approche du boat landing.